Este investimento, eu non quero volver a poñer en valor porque son moitos cartos, os máis de 10 millóns que aportamos para que se urbanice o PS1, e oxalá que dentro de... A vida pasa moi rápido, 3, 4 anos, isto teña pouco que ver co que agora mesmo, despois de tanto tempo de espera, despois de tantos contratempos, despois de tantas cousas que pasaron, eu creo que isto agora xa colle outro camiño e é necesario, ademais, non ten ningún sentido que a Fundación Amancio Ortega non poida pechar o seu programa de residencias porque lle falta unha donde se están concentrando os maiores contratempos. Non debería ser así. Nos estamos colaborando con eles nas sete cidades e aquí en Vigo xa sabemos que todo sempre é máis difícil, pero aquí iso ten que ser posible. Esas 150 prazas da residencia, insisto, unhas residencias espectaculares, tense que empezar a construir canto antes. Nos empezamos coa nosa parte, eu agora escoitaremos todo o que nos querades plantexar, pero os compromisos da Xunta de Galicia se están executando e eu se quería poñelos en valor e que os coñecerades os primeiros interesados en que isto vaya para adiante. Moitísimas gracias.